A acción humana sobre a natureza está a alterar o clima e os seus patróns en todas as rexións do planeta. As secas e as inundacións son algúns dos efectos do cambio climático que máis mortes e máis perdas económicas están a causar. A gravidade destes fenómenos depende, entre outros factores, da capacidade dos países para xestionar as súas consecuencias. Así, as comunidades que históricamente menos contribuíron ao cambio climático están a ser, con todo, as máis afectadas polos seus devastadores efectos na vida das persoas. A pesar de que os condicionantes son moi diferentes, os retos na xestión integral dos recursos hídricos son globais. Tamén os marcos legais e institucionais e as posibles solucións técnicas teñen puntos en común, o que favorece a cooperación entre administracións da auga do norte e sur global, que pode ser transcendental. Aquamoz é un exemplo deste tipo de cooperación internacional liderado por Augas de Galicia e Enxeñería Sen Fronteiras para fortalecer a xestión dos recursos hídricos que realizan as 3 administracións rexionais da auga de Mozambique. O proxecto fomenta un enfoque integral e proactivo na xestión dos eventos extremos que busca mitigar o risco e favorecer a resiliencia. Para conseguilo, Aquamoz promove o seguimento de secas e inundacións, empregando tecnoloxías libres e datos públicos. A mellora de procesos de xestión por parte das administracións da auga. O desenvolvemento de estudos técnicos relacionados coa xestión integral de recursos hídricos. Formacións na universidade local. Investigación científica bilateral involucrando as administracións da auga e a sensibilización social sobre estes temas. O modelo de cooperación técnica entre administracións que expón Aquamoz baséase no acompañamento continuado e o coñecemento profundo da problemática. Está a funcionar con éxito e é replicable no ámbito da auga e noutros.